Darlle as grazas a todas as persoas, tanto traballadores e traballadoras do Concello, xente de Tonison, todo o equipo de Tonison, a Cristina de la Torre, a todos. Non quero seguir dando nomes porque seguramente me esquecerei. A Mava, que grazas a él estivemos esta velada musical tan fermosa. E nada, moitísimas grazas públicamente para todos vos, porque isto non sería posible sen o voso traballo, que están traballando, David, están traballando. E nada, tamén dicirvos que é un orgullo para nós, para o Concello do Barco, porque todo o que se subiu aquí neste escenario, David é unha excepción, é de Valdeorras. É de Valdeorras, é dicir, viven aquí e son os nosos veciños, así que orgullosos de todo o nivel que hai aquí, de Mari Carme, de Guti, de Nerea, de Carlos, orgullosísimos de que todo isto, esta gran gala, sexa produto valdeorrés 100%.